Dedícome principalmente pois á transformación da madeira desde distintos puntos. O que fago normalmente pois é traballo máis de mobiliario, restauración, e utilizo tamén pois outros materiales para facer complementos como o ferro ou coiro, pois nas mesas, en sillas e mobiliarios máis de outro estilo. Pero bueno, tampouco me resumo só a eso, e moitas veces pois aparecen outros traballos como restauración de hórreos e demais. Todo o que é madeira pois entra dentro do meu proxecto. Despois, estou aquí pois neste evento de Crea Fogar, que me parece moi interesante pois para darme a coñecer e para poder aportar un pouquiño o que sea posible pola miña parte para que prospere no tempo e demais. E vou traer pois algunha peza de exposición, como unha vitrina, unha pequena mesa e algunhas pezas decorativas